Montañas, montañas. No, no, eso no hay o mar. Flores, un árbol. Ah, un bosque. Pasaros. Unha paisaxe, e punto. Son moitas as cousas que fan da nosa paisaxe un lugar único. Unha praia moi longa. Unha praia con bosque. É o momento de garantir o seu futuro. Hoxe e mañá. Consellería de Política Territorial, Obras Públicas e Transportes, Xunta de Galicia. Onde vivimos, importa.